Pero poñen orde. ¿Qué tal? Hola. ¿Qué tal? Buen día. Vamos a estar. ¿Ibas a ir andando? Creo. No, solo hasta ahí. Desde hai cantos anos. Sí, fu. Pero volverá. Ya, Sí, estános probando. Que ven, todas. Non vai a ser que os tiveramos que devolver, ¿no? Creo, bueno. Por si acaso, por si acaso. ¿Qué tal? Hola. Que son os máis duros de todos. Os máis bonitos, non. Porque, como se acaba de escoitar aquí, isto, sen dúbida, é unha... De hecho, es que tengo que acabar esta parte. Esta renovación de vehículos que se fixo, que empezou aí no ano 18, me parece, que se empezou a modificar un parque móvil, ou a falta lle facía, eu ainda recordo coches vellos, non hai tanto tempo, e agora ver todo isto, completamos a hoxe coa entrega destes casi 50 vehículos, creo que é algo que había que facer. Eso non sustituye os medios humanos, que son o máis importante, pero efectivamente, isto é a ferramenta principal para chegar a todas partes, para onde se vexa un asente ambiental, a xente identifica a administración na súa faceta máis sólida, non?